Ola, boas tardes e benvidos a Estoa, co novo formato de entrevistas e debates de luns a xoves en Lugos Irradio e tamén en xornaldelugo.com. Hoxe acompáñanos Carlos Portomeñe, voceiro de ACE Esquerda Unida, para falar das cuestións que están a suceder na mitade do Ecuador, da legislatura, case dous anos despois de que Lara Méndez saíra elexida alcaldesa e a constitución da nova corporación municipal. Falamos, como digo, con Carlos Portomeñe. Bo día, Carlos. Hola, bo día. E queremos que nos digas, para empezar, que che parece a sentencia de O Garañón, donde o Peixón queda aprobado polo Tribunal Superior de Xustiza. Vos estabais a falar que habría posibilidad de que pasara como que sucedeu en Vigo, non? Que fuera todo o garete. Ante esta sentencia, que lectura facedes? Pois que se vai o garete. Que, claro, cada vez que hai unha sentencia, cada vez que hai un feito, pois cada organización política utiliza as súas argumentacións. Neste caso, o Partido Socialista queda en evidencia por a súa política con respecto ao Garañón, que queda totalmente anulado, desde o PERI hasta o propio convenio, porque eso é unha realidade. E, por outro lado, pois intentaron vender o produto. E o produto era o Peixón queda aprobado. Bueno, o Peixón non está aprobado. De feito, o propio fallo da sentencia o que di é que queda anulado parcialmente o Plan Xeneral de Ordenación Municipal na cuestión do Garañón. Por qué? Porque eu decía outro día en roda de prensa que non se pode falar de aprobar o Plan Xeneral. Primeiro, porque o Tribunal Superior de Justicia de Galicia non aproba absolutamente nada. No, xa, claro. E segundo, porque ademais isto estamos falando da parte menos conflictiva do plan Xeneral. Estamos falando de ese porcentaxe do Plan Xeneral que non 5%. Incluye nin o Garañón, que queda anulado, nin os urbanizables de Fixos, Bosén, de Bocamaos, etc., nin os núcleos rurais que foron tan polémicos, nin os cauces fluviais, é dicir, todo aquilo polo que nos mobilizamos nos últimos anos están anulados ou pendentes de aprobación aínda. Que dice a sentencia tamén? Dice que o tema do cauces fluviais, que están sin roturar e que, aparte de eso, no propio Plan Xeral de Ordenación Municipal e que o Concello anunciou que iba a facer os cambios preceptivos, dice a propia sentencia que non pode entrar no fondo da cuestión porque ata o momento no que sexa aprobado o 5% e eso conste e se envíe a Xunta e a Xunta, no seu caso, a poda aprobar ou non, aínda cabe recurso. Co cual, a carencia de estudio de impacto ambiental, de evaluación ambiental estratégica, que era polo que se anulou o Plan de Vigo, de Teo, etc., aínda perfectamente recurrible co 5%. É máis, é recurrible incluso indirectamente a través de calquera licencia que se conceda co Plan Xeral de Ordenación Municipal. Por eso, o día que saliu a sentencia, dixen que había unha pequena batalla, unha parte da batalla, porque o Garañón son 11 anos de loita e esa era fundamental. Pero o Plan Xeral é unha loita aberta completamente. Pues esto quere decir que vostedes recurrirán a esa sentenza? Nos, desde logo, en calquera momento que haxa unha oportunidade xurídica de poder presentarse e recurrir o Plan Xeral, o vamos a facer, porque no noso programa, ademais, decíamos a anulación do Plan Xeral e a inicio dun Plan Xeral novo. Ese Plan Xeral se fixo nun momento determinado, no momento de expansión económica, aínda que fora ficticia, en plena burbulla inmobiliaria, en plena política do ladrillo, e polo tanto era un plan especulativo. E non só que queremos un plan adaptado ás circunstancias actuais, á realidade dun municipio como o de Lugo, que require moitas cuestións primordiais, como a protección medioambiental, ou a expansión da cidade, a moita rehabilitación, sobre todo no casco histórico, aínda que se compete o PEPRI, pero que temos que facer un plan racional para unha cidade que presumamos de poder habitar, e non aquela cidade, unha cidade planificada para a cidadanía, non para os grandes constructores da cidade como fixeron o Plan Xeral anterior, que estaba feito a carta, non? Bueno, ahora a verdade é que xa dá igual a cuestión, porque a construción está absolutamente En horas baixas, co cual de pouco valería ter unha cidade con máis ou menos terreo para construir. Outra das cuestións tamén que está estes días aí riba da mesa é a RPT do Concello, que bueno, que aprobaron todos os sindicatos a gas, creo lembrar, a gas, sí. A CIGA. Sí. Vostedes en que toman isto? En que
si ven xa aprobado os sindicatos, que a cousa siga para adiante ou van a poñer algún tipo de... En primeiro lugar, nós non temos o documento definitivo. É máis, esta mañá, por exemplo, no Concello xa se falaba de que houve cambios a semana pasada. É unha cousa que nos sorprende bastante. Nos deron un proxecto inicial de relación de postos de traballo o 28 de decembro do pasado ano, non se nos volveu a facilitar absolutamente nada, a pesar de que na última xunta de voceiros eu solicitei e se nos dixo que se nos iba a facilitar. Se aprobou na mesa de negociación, na mesa de traballo da RPT, polos sindicatos que foi aprobado, a Gasa Ciga, e aínda siguen modificando constantemente o documento. É unha cousa chocante, porque realmente esa mesa de traballo era a que estaba capacitada para aprobar ou para dar o visto bo ao RPT. Agora levan semanas negociando cos sindicatos que aprobaron a RPT, excluindo ademais na negociación a propia CIGA. E da mesa de traballo se excluíron outros sindicatos, que ademais casualmente un deles é o mayoritario en representación no Concello. Nos pensamos que non se fixeron as cousas ben e non se están a facer ben. E ademais non é de rigor nin é de recibo que haxa sectores do propio Concello, da plantilla do Concello, que salgan claramente beneficiados e desde o noso punto de vista con visos de ilegalidade, claramente, como é as subidas do 21% en algúns sectores ou de cuestións tan importantes como que carecen dos informes preceptivos iniciais de personal, como establece a legislación, etc. E, polo tanto, eles puideron facer o RPT de todo o Concello, incluído os grupos municipais e os sindicatos. É unha competencia única e exclusivamente, ademais, da propia Xunta de Goberno local, que vai a ser a que aprobe a RPT. Non vai a pleno pola Lei de Grandes Cidades. Eu, desde logo, nos pensamos que perdeu unha oportunidade única o Concello, que se gañou o sí de algunhas forzas sindicais, que las respeto moito o que les solicitan e a súa punto de vista, pero eu asistín á Xunta de Traballadores, a Xuntanza de Traballadores e de Traballadoras, e me parece que esta RPT non é a que necesitaba o Concello. Entre outras cousas, porque non abre as portas a remunicipalización de servicios que incluso foron aprobados en decisións plenarias do Pleno. Falando de remunicipalización, sí, que xa estamos afeitos. Falando de remunicipalización, a palabra traea, vostedes presentaron ao Pleno o de recuperar a xestión dos tributos. Que ventaxas vai a traer eso para a cidadanía de Lugo? Actualmente estamos pagando máis ou menos un millón de euros anuais a unha empresa que leva anos prestando ese servicio. Hai un informe da inspección do inspector xefe do Concello que dice que eso é ilegal, ter a inspección privatizada, e un informe da propia tesoureira, a xefa de tesourería do Concello, que pide que se recupere a municipalización do servicio para que se preste con medios propios, porque non garante que o servicio sexa máis eficaz, ni moito menos, e aparte de eso supón un gasto enorme ao Concello. Que vai a supoñer? Pois unha cuestión, por principios, que sexa público. E segundo, un aforro de carón de os 800.000 euros anuais. É dicir, o único que gasto que tería o Concello para prestar o servicio de recaudación tributaria sería o de personal. Entón, o único que necesita é contratar personal suficiente como para prestar o servicio, que andaría en torno, botándolle alto, non chega nin a 200.000 euros, nin de lonxe. Cantas persoas creen vostedes que serían? Ahora mesmo están traballando 11 na xestión tributaria, pero é que é distinto ter un servicio externalizado que ter o do propio Concello, porque eso dependería de tesourería, co cual a xente que está en tesourería tamén ayudaría. Co cual é moi difícil calcular, pero moitos menos dos que están actualmente prestando servicio. E o resto sería todo beneficio. É dicir, non é como un servicio que se presta como o do servicio de autobuses, como o servicio de transporte público, como o de recollida de lixo. Son servicios diferentes. Nesto, único que haría que facer... Ah, e aparte hai unha cuestión importantísima. O contrato caduca en outubro deste ano. Pero é que o propio programa informático, o contrato xa establecía que ao caducar o contrato formaba xa parte do patrimonio do Concello, polo tanto, eso non costaría tampouco nada. Bueno, outra das cousas que se arrastran do anterior goberno da época de Orozco é
o tema de o caneiro do río este que se estaba facendo por Inca, como valora que Inca retirara a denuncia contra os 9 activistas de Lugo Caromiño? A mí me parece o máis sensato. Es decir, o que estaba facendo era reclamar algo que, ademais, desde todos os puntos de vista, é racional, lógico e normal, non? Nos dixemos sempre desde o primeiro momento que estábamos mirando o árbol, eso nos impedía ver o bosque. E sempre dixemos que o que había que ir é a raíz da cuestión, que era o propio proxecto en sí. Es decir, ese proxecto é un proxecto que ven fruto de épocas determinadas do concello, que ademais siguen dando coletazos, pero que son as épocas do señor Francisco Liñares e compañía, porque eso foi unha concesión a un socio seu, que ademais, casualmente, é o socio que agora traballa, que él era socio del, o que traballa agora en Inca, que é o que pon a denuncia contra os activistas de Lugo Caromiño. É unha cousa rocambolesca, é dicir, lle permiten facer unha explotación dunha fábrica da luz que non ten absolutamente ningún sentido, porque non vai a ter ningunha repercusión. Se fai un proxecto que, ademais, atenta contra o medio ambiente cando se fixo esa taguía ou ese dique, e a xente que protesta para que se repoña a legalidade se lle denuncia para intentar facer os responsables do desaguisado que evidentemente ten os claros responsables non só na parte institucional, sino que a Operación Pokémon, parte da Operación Pokémon entra o tema da fábrica da luz, por isto que estaba dicindo, eh? Por que pensan vostedes que os grupos políticos deben ter a disposición as contas e mesmo que se publique no portal de transparencia do Concello? Home, eso é unha reivindicación xa de hai tempo, pero fundamentalmente dos últimos anos. Temos analizado enormemente, moi profundamente, todo o que supuxo 15M no seu día. A partir de 2011 penso que foi un punto de inflexión. Os cambios políticos que se deron en Lugo, en Galicia e en todo o Estado con respecto á reclamación da transparencia, aquel non nos representan, iban moito na línea desa falta de transparencia que había nas institucións e fundamentalmente nos concellos onde se privatizaron cantidades de servicios públicos, etc. E desde logo toda a cidadán e toda a cidadá teñen o seu dereito a coñecer que se fai cos cartos públicos, porque no fondo son os cartos deles mesmos, non? E polo tanto nós non temos absolutamente ningún reparo en abrir as contas, así o fixemos ver, empoñer o que son os balances contables e ademais os movimentos da conta do concello á vista, e nos parece que todo o mundo debería facelo. Hai unha cuestión na lei de transparencia que xa dice que temos que amosar o noso patrimonio. Outra cousa é o que pedimos que se publique. Eu desde logo din orden e instrucción de que se publicara todos os meus ingresos e todo o que eu dispoño nas contas e todas as miñas propiedades, que basicamente unha, que é un coche que teño aparcado fora na porta, pero o exercicio da transparencia é algo que vimos reclamando todas as organizacións políticas, e o que hai que facer é predicar co exemplo. No digo porque isto sairá a colación a partir daquelas contas de Lugo Novo, non? Que presentara, que tiveron que rectificar. E é unha cuestión, a ver, tamén de equidade, e unha cuestión de non ter agravios comparativos. É dicir, nos estamos cuidando o que facemos coas nosas contas. Todos os grupos mantuvemos unha xuntanza co interventor no seu momento, cando entramos no concello, e nos dixo claramente que había dous tipos de gastos que non se podían facer, que era o gasto de personal e o gasto de patrimonio material. Nos, nese sentido, seguimos a raxatabla. Cando vemos as contas de determinado grupo, pois polo menos nos choca, non? E queremos que se establezca un criterio homoxéneo en todos os grupos para saber que é exactamente o que podemos gastar e o que podemos non gastar, porque claro, nós temos unha sede. Si podemos alugar a sede cos cartos do grupo municipal, queremos sabelo, porque entonces tamén o facemos. Queremos
outro tipo de gastos. Por exemplo, temos un local que non ten calefacción, temos un local que non ten un proxector, temos un local que patrimonio material que o interventor nos dixo que non podía facerse. Por lo menos que establezcamos o mismo criterio para todos os grupos, porque non vaya a ser que despois o que teñamos é problemas co Tribunal de Contas ou que era outro, non? Nos pensamos que a austeridade, no bon sentido da palabra, é algo moi positivo. Unha cousa é a austeridade, como o di o propio sistema, non, que rouba aos traballadores para darlle a banca, pero e despois nos dice que nos aprendemos o cinturón, senón a austeridade entendida en que os grupos municipais cos cartos públicos teñen que facer un uso racional dos seus cartos, e nos polo menos intentamos leválo a raxatabla, non? A Zona 30 remate estes días de comezar. Que lle parece? Que terá futuro? Haberá que seguir avanzando, como pide, por exemplo, Ciudadanos, de que sea todo peonizable, ou sea, sacar os coches da muralla? Como ve vostede esta cuestión? Primeiro, vexo que vamos con moitos anos de retraso. É que estamos en 2017, como é habitual en Lugo, falando de cousas que xa tiñamos que estar falando hai moitos anos, ou que xa se falaron. Porque eu dixen moitas veces, o programa do Partido Comunista de Galicia en 1979, nas primeiras municipais, contemplaba a peatonalización de todo o casco histórico, incluindo a ronda da muralla. Estamos falando en 2017 por unha medida que eu penso que ten moito que ver co primeira pregunta desta entrevista, que era do Garañón. É dicir, a mí me dá a sensación de que estamos ante unha cortina de fume. A necesidade, vista a polémica de RPT, a polémica do Garañón, e outras cuestións como o plan de emprego, levan a alcaldesa, e ademais o intento de sacar adiante uns orzamentos que hasta ahora son un acto de fe, porque non hai viu nada, non existen, pero son un intento da alcaldesa de facer esa cortiña de fume de vamos a facer un montón de cousas que ao final son proxectos nada máis, porque o da Zona 30 neste momento se pode materializar, pero o único que fixo a alcaldesa foi ordenar cambiar un circuliño que poñía 50 por un que poñía 30, e iso non é facer unha Zona 30, se non cambias a planificación semafórica, se non cambias o modelo de autobús e de transporte público que vai pola propia ronda da muralla, e non tes en conta moitos aspectos, como por exemplo que todos os cruces, e incluso cambiar direccións das rúas adxacentes que poden ser de conexión coa ronda ou son de dirección única de baixada, unha planificación que cando ela me explicou que iba a facer na Zona 30 e xa meses, nos planteamos varias cuestións que dixo que iban a estudiar. Ahora está facendo guiños aos grupos políticos para intentar que cando chegue a negociación dos orzamentos pois, intentar sacar as contas adiante. Eu penso que eso de alcaldesa que pensa no desenvolvemento sostible, a mí, é un pouquiño propagandístico demais, e ademais eu sei que non sale dela, pero alguén se está equivocando se estuvera o día a día, ao tanto do día ao día do concello, é dicir, esas reclamacións da mobilidade sostible, da zonas 30, da zonas para bicicletas, itinerarios seguros para bicicleta, todas esas cuestións veñen de hai moitos anos, somos varios os grupos que no pleno estamos insistindolle constantemente. Eu penso que aproveito este punto ademais para facer unha valoración global do que penso que está pasando, porque afecta moito o que estamos dicindo. O Concello de Lugo ten 6 grupos municipais, 5 que fan propostas e un que vive de rentas, porque o Grupo Socialista aínda non puxo en riba da mesa unha proposta que fora do Goberno Socialista. E máis, as ordenanzas fiscais é que non prepuxo ni a mesa, non puxo nin a primeira proposta, excepto unha, que foi baixar a tasa por uso da galería de tiro da policía local, para que puderan utilizarla máis xente. Entón, esa foi a única proposta de todas as ordenanzas fiscais en 2 anos. Todo o resto, cantidad de iniciativas dos grupos, a Zona 30, todo isto, eles non fixeron nada. E mesmo estas que plantearon o Bloque Nacionalista Galego con respecto ás zonas de aguas termais, etc. Todas estas que sacaron estes días para intentar facer a tinta do calamar para o tema do urbanismo, non son ninguna deles. Falaba vostede dos orzamentos que ainda non nos presentaron. Vostedes en rolda de prensa dixo que, bueno, que si eran capaces en xaneiro de ter controlado o tema dos comedores escolares, que estarían dispostos a apoiar os orzamentos. En que situación? Bueno,
dixemos ao revés, que se non se solucionaba o tema dos orzamentos en xaneiro, nós non apoiábamos, pero é que realmente van a ter que facer un esforzo enorme para que ACE, Esquerda Unida, apoie os orzamentos. Pero un esforzo tan enorme que o grado de execución dos orzamentos a día de hoxe, polo que conocemos, é tan mínimo que prácticamente non se pode falar nin de execución de orzamentos. Temos o plan de emprego que chamamos o plan de enchufes. A moción que se aprobou no pleno sobre comedores para facer convenio, contrato e ordenanza, a día de hoxe nin hai convenio, o sea, hai convenio, porque a Xunta deu visto bo, non hai contrato, non hai ordenanzas. E das propostas que lle fixemos o ano pasado, da maioría delas, non volvemos a saber absolutamente nada. Entón, neste momento, se nos presentaran as contas, o que pasa que evidentemente non vou a dicir que vamos a votar en contra sin velas, pero argumentos xa temos, salvo que nos vendan algo bastante distinto. Bueno, vamos a agardar, nos non prexuiciamos nin facemos non tomamos un posicionamento sin estudiarlo. Eu digo porque ahora mismo non hai un proxecto de orzamentos e eso sí que está en riba da mesa, porque eso forma parte da realidade actual, ¿no? Outra das circunstancias complicadas que está en este momento tamén riba da mesa no Concello de Lugo é o tema da Concellería de Cultura, un tema complicado desde o punto de vista de que a Concellería que máis está no de actualidade por sempre por algún ou outra cuestión. Como ve usted a xestión e o tema da Concellería de Cultura? En primeiro lugar, unha visión xenérica de que a Concellería de Cultura non responde ao que deberá ser a iniciativa cultural por parte do Concello nunha cidade como Lugo. Vimos arrastando ese lastre desde hai moitísimos anos. En realidade, é prácticamente a iniciativa privada que fai as grandes cuestións relacionadas coa cultura na nosa cidade. Se me ocurre, por exemplo, pois, desde a Semana de Jazz a tantas outras cuestións, que se non fora porque alguén se empeña e ten a pois esa terquedade de decir vamos a sacar proxectos adelante, desde logo polo apoio e pola participación do Concello non é. Por outra banda, estamos acostumbrados xa a polémicas constantes por parte da Concellería de Cultura, desde a pista de xeo ao tema dos concertos últimos, pasando por o tema do escándalo do pulpo, das casetas do pulpo, etcétera, que bueno, xa é casi unha constante, non? Non se fan as cousas como se deben. Ahora mismo, por exemplo, se vai a inaugurar dentro de unos días o Cárcere Vello. Levamos meses reclamando o poder visitar o Cárcere Vello. Tuve unha discusión que a propia concelleira de Cultura, que me decía que ela lle impedían entrar nas propias obras do Cárcere Vello, cando lle dixen que eu, evidentemente, non por ela, pero cando lle dixen que sabía perfectamente os contidos que iba a haber no Cárcere Vello, precisamente porque a xente se poñía en contacto con Esquerda Unida, nos contaba as cousas que iba a haber e toda, lle dixen que estaba claro que a xente iba por ali, e sin embargo os concelleiros se nos negaban o dereito a poder ir. Bueno, pois estos non o concederon para este mércoles a 1:00 PM, despois de estar pelexando co tema, pero ahora mismo os propios traballadores e traballadoras do Departamento de Cultura están emitindo queixas porque non teñen xente para poder desenvolver a función que deberan. É dicir, temos un departamento asfixiado, tiramos de empresa privada para poder facer programación cultural, non apoyamos a programación cultural que ven por parte de xente que desde logo leva moitos anos traballando, incluso moitas veces desinteresadamente por facer unha programación axeitada para a cidade. Despois, indo por riba, se ven envoltos en escándalos. Eu penso que Carmen Basadre hai moito tempo que teria que deixar a propia Concellería de Cultura. Leva demasiados anos, está demasiado enquistado, hai demasiado clientelismo en canto a programación cultural, e o que se necesita é sabia nova e desde logo que cumpla a raxatabla e polo manual a normativa, e iso neste caso é difícil de garantizar, ¿no? Bueno, para rematar, habrá unha pregunta que non ten moito que ver con Lugo, que é o que nos ocupa sempre, pero
como está metida a súa a organización no tema de Marea, non? Non se dá solucionado a cuestión do voceiro nacional, non? E parece ser que unha das principales oposicións é a deputada de Esquerda Unida, Yolanda Díaz, bueno, xunto con Toné, con outros dos deputados de Podemos na Coruña. Como ve esta situación? Non cree que xa se debería pechar ese capítulo ou tomar unha decisión determinada? Eu desde unha posición bastante apartada do tema, pero porque estou moi centrado nos temas municipais, o que si vexo é que non se pode facer caer na decepción á cidadanía. É dicir, se facemos un discurso de que hai unha emerxencia social, se facemos un discurso de que chega un momento da cidadanía, se facemos tantos discursos e ao final o único que nos estamos centrando é nas partes orgánicas, na loita de poder, en cuestións que nada lle importan á cidadanía, pois ao final estamos mentindo e creamos unha frustración na propia cidadanía, e eso se paga, ademais. Se paga, e non electoralmente tamén, se paga en apoio social, etc. E, polo tanto, penso que hai un acordo de previo á constitución da coordinadora de Marea, que era unha portavocía plural, que me parece que a portavocía plural é o que mellor reflexa hoxe a situación de unha organización como En Marea, que está composta de organizacións políticas, de movimentos sociais, de colectivos e de persoas a título individual. E, desde logo, a mí me dá a sensación de que ese é o principal. Non me gusta nada a palabra coralidade, que se utiliza tanto, hai novos conceptos que, desde logo, non me gusta coñar, senón colectivo, que foi para sempre, e a verdade é que a colectividade está por enriba de todo. A coral está moi relacionada coa música, pero me parece que coa política e coa social me parece que non pega, por lo menos para mí non pega de forma clara. Non? Ben, pois, ata aquí a conversa hoxe con Carlos Portomeñe, voceiro de ACE Esquerda Unida. Moitas grazas por estar hoxe aquí. E emplazámonos a unha nova entrega de Estoa, neste, como decía ao principio, novo formato de entrevistas e debates que todos os días de luns a xoves intentaremos que chegue a vostedes para que teñan unha idea de que opinan os grupos políticos, e despois de que pasen pues, todos os grupos políticos da oposición, que nos quedan dous, será o turno de o goberno municipal para que, bueno, pois de algún xeito nos conte cales son os seus proxectos e tamén rebata moitas das cousas que pois, que están a decir os voceiros municipais. Moitas grazas e deica mañán.